O guardarríos mataron en Vilanova. Colleron aquí. Non, colleron ali. Colleron ali tamén. Meteronse no partido comunista, uns espías de Franco, e foron a Francia. E de Francia mandáronos po equipo do guardarríos. Entonces souperon que o guardarríos iba a estar en Vilanova, a reunirse con outros, e entonces estuveron esperando na plaza de enfrente, sabían a casa, e vamos, nin lle preguntaron quen era. Matáronos ali a él e a unha rapaza que iba con él, que tamén lle podía pasar a rapaza como lle pasou aquí a miña familia, que el viña aquí e dormía algunhas veces aquí hasta que o botaron de aquí porque da súa habitación foise a habitación donde dormían 3 rapazas, 3 primas miñas, e berraron e botaron da habitación, e meu tío dixolle, é a última vez que volves aquí, nunca máis, e non volveu, non lle deixaron volver. E o guardarríos, cando o mataron, viñeron aquí, comentei vos eso, e leváronse a meu primo e a meu tío, os dous, e leváronos para Vilanova. Entonces miña tía dixonos ao meu primo, que tamén era como a min, así, andábamos en bicicleta, e dixo, vades a Vilanova e levades unha manta para cada un, porque aos pícaros non vos van facer nada. E fomos a Vilanova, e cando chegamos ali, paramos diante da Guardia Civil, no cuartelillo, deixamos as bicicletas, e pedimos permiso porque traíamos unhas mantas. Dixo, no, esperade un momento. E leváronnos a donde estaban o guardarríos e máis a outra mortos. E dixo, conocedes a este? No, eu non o conozco, non sei. Bueno, pois este é o guardarríos, José Luis Trigo. Isto é para que o sepades, é para que o vadais dicindo por aí. Xa non hai guardarríos. Ala, agora vade po cortelillo e deixamos as mantas. Pero antes fixéronos pasar por ali, igual que a todo o mundo que pasaba por Vilanova, pasar por diante do cadáver de él e da rapaza. Lamentables historias. Antena de medio punto aí, o cable para lá, que había unha radio, levaron a radio, tiraron a antena, bueno, que se... Era tremendo. Nesa terra negra que hai aí, un pouco hacia arriba, aí hai unha fonte, carvas así, hai unha fonte. Eu dicía a José que abrira, que puxera algo como eso, e que nos deixara os turistas ir ali. Hai emprendedores con dinero que se venga aí. Claro. E indo por este lado está a Favega, que tamén fala con Queiro dela. Hai uns pasos de pedra que cruzan o río para poder ir á auga ali, sin ter que pasar por este lado. E aí xugábamos de pequenos, poñíamos de pandillas destas. Os maiores pasaban cos pasos de pedra sobre o río e os pequenos poñíanos así arriba. Entonces, un dun lado e outro do outro. Íbamos soltando e os grandes, porque eu non... Pero os que estaban arriba empuxaban hasta que un deles caía. Sí, e cando caía un dos pequeniños, dos pequenos, pois isto dai era un forno da menacha. Entonces íbamos aí porque para secarnos, porque calquera chegaba a casa como un pito, non? E acórdome que levamos a un rapaz as panadeiras, foi nun momento de que se estaba cargando o forno e tal, e as panadeiras, ven, niño, anda, que tal, e nosotros ali tamén niños, pero vendo, non, escoitando. Si, home, si, con esta roupa e tal, e desnudaron. Entonces, posto encima da mesa. Desnudaron para secar de roupa e tal, e as rapazas maiores xa e casadas todas empezaron ya a tomar o pelo, mira tal e todo, mira, a vergonza que pasamos todo, dixo, aí non se pode ir, aí xa non podemos. Díaz Jácome, ahora estou me dando conta de que ni siquiera ten o nome. Ah, sí. No, sí.
Pero vamos a ver si lo tenemos que matar con el aire, ¿no? Este manantial é unha de No sé qué dice. No tenemos idea, ¿no? Tenían que pintarlo, sí, ¿no? por ser vieja. A revisión para Santo Antón, buscar o bolón que saque ese don. Iliagón, Porque aumentativo e diminutivo. porque existen os cálculos, existe todo eso. Tapado. Ahora está grabando. Que le dieron